Isto é Radio Recibo. Ola rapaces, benvidos a este programa especial de Radio Recibo. E sabedes por que especial? Porque a diferenza de outros programas, hoxe estamos en directo. Estamos os micros Natalia, Elma, Isabela e eu, Alba, e hoxe guiaremos este programa no que alumnado de quinto de primaria faremos a exposición de expertos do noso tema anual, apicultura. Pois haberá que comezar por saber do que estamos a falar. Entón, Natalia, que é a apicultura? Explícanos un pouco. A apicultura é a técnica e arte de criar, coidar e manexar as abellas para aproveitar os produtos que elaboran como mel, cera, pole, própole, veleno e xelea real. Ei, escoitade, que se ve chocando atuando por aí? Anda, pero se é unha abella, que oportuna. Ola rapaces, escoitei que íades a falar de apicultura e dixen, vou para ali. Que ben! E que nos podes contar? A ver, preséntate. Pois eu son un insecto, concretamente unha abella. O meu nome, Apis mellifera, xa fala do que mellor sei facer, o mel. Vivo xunto milleiros de compañeiras formando unha colonia. Somos moi organizadas, adaptamos as situacións e cada unha de nós cumpre unha función na colmea e cumprimos a perfección. Moi interesante. E que nos podes dicir da tua anatomía? Contanos un pouco das túas partes do corpo. Pois o meu corpo está dividido en tres partes: cabeza, tórax e abdomen. Como xa dixen antes, as abellas somos insectos, polo que temos un par de antenas, 6 patas e as para voar. Ademais, ao final do noso abdomen temos aguillón, co que inyectamos o veleno para defendernos. Acompañando a nosa abella, temos a Celia, que nos vai falar das distintas castes de abellas. Adiante, Celia! Ola rapaces, pois eu vou falar das distintas clases de abellas, que son 3. Cada unha delas ten unha forma distinta e realiza tarefas diferentes. Raíña é a abella máis grande da colmea. Só temos unha raíña na nosa colmea. É a encargada de poñer ovos e sempre está dentro da colmea. Obreira son as encargadas son as máis numerosas e realizan infinidade de tarefas. Son as encargadas de recoller néctar e pole, de explorar novos territorios, de recoller auga, de cuidar da raíña, de cuidar das crías, de limpar a colmea. A vástaro son os machos da colmea. Xa temos o seu corpo é máis grande que as raíñas, que das obreiras, pero máis pequeno que as raíñas. Son os encargados de fecundar a raíña. Teñen fama de ser un pouco nugalláns. Pero tamén, ás veces, coidan as crías mentres as obreiras saen a recoller. Porén, ao chegar o inverno, as obreiras botan a todos os abástaros fora da colmea. Pobriños abástaros, para rematar esta primeira parte, Isabela, vais a contar cousas moi interesantes sobre a organización e a comunicación das abellas. Adiante! Ola rapaces, a organización das abellas é moi complexa. O exame funciona como un organismo no que cada unha das abellas traballa como unha célula para que a colmea saia adiante. Sempre teñen na súa casa a colmea impecable, porque algunhas obreiras traballan moito para que estea limpa. Sabedes como se comunican as abellas? As abellas teñen dúas formas moi interesantes de comunicarse. Por bailes. As abellas fan bailes para indicar a ubicación e a distancia de lugares con comida. E por feromonas. As abellas tamén desprenden cheiros para indicar, para transmitir mensaxes. Ademais, podemos falar do voo nupcial. As raíñas novas saen unha vez da colmea para que 6 ou 7 abáscaros se fecunden.
Logo, volve a colmea e non volve sair nunca máis na súa vida. Ah, que interesante. E por que non le pedimos a los abellas que nos usen un baile? Iso está feito. Vou facer un baile que significa Desde sola depresión, bachando carabuza, te canta gasolina. Pois agora que xa sabemos algo máis das abellas, os nosos compañeros do equipo azul, Nico, Luis, Lucas e Fran, vanos contar como é a casa na que viven en comunidade, a colmea. Que é a colmea? Unha colmea é a vivenda, un niño dunha colonia de abellas. Está composta por unha raíña, milleiros de obreiras e agázaros. As colmeas modernas son caixas cadradas de madeira feitas de madeira, pero antes nas aldeas empregaban os cortizos, cilindros ocos feitos co cortizo dunha árbore, a sobreira. A colmea estándar consta de cámara de cría, alzas, cadros e favos. A cámara de cría é esta, a alza é esta, a tapa é esta, os fondos son estos e as piqueiras son estas. Cámara de cría é a queixa inferior donde vive a raíña e a súa cría. Poden estar elas ali gardan as súas provisións como o mel, o pole. Ali tamén está a entrada da colmea, a piqueira, alzas. Son os distintos pisos que están por riba da cámara de cría. Ali gardan os produtos que fabrican que construen as abellas. Que fabrican as abellas. Especialmente o mel, cadros. Son as distintas caixas de cera na que gardan mel, pole, favos, donde se almacena o mel, aí tamén está a cría. Cepillo apícola. Utilízase para barrer suavemente as abellas dos caldos en lanaras, especialmente útil durante a colleita. Este é o cepillo apícola. Pinzas ou sacacadros. Permite suxeitar e extraer os marcos de forma segura e firme. Estas son as pinzas. A poboación dunha colmea está formada por milleiros de abellas. A poboación múdase ao longo do ano. Poboación invernal. Redúcese chegando ao seu mínimo de 20.000 abellas. Poboación de verán. Está ao seu máximo de 60.000 abellas ou máis no seu apogeo da floración. Grazas, compañeiros, foi moi interesante. Agora chegou o momento de falar do que máis nos interesa, os produtos que obtemos das nosas amigas as abellas. Disto vamos falar o equipo Lila. Adiante, compañeiros. Hola, somos os nenos e nenas do equipo Lila. Nos toca presentar os produtos das abellas. Seguramente esas abellas que as abellas producen mel, pero non só iso, tamén producen pole, veneno, cera e xelea real. Agora imos falar de mel. Sabedes como se recolle o mel das abellas? A recollida das abellas é un proceso que implica retirar os pagueis cheos de mel e extraela posteriormente.
Este ano, na escola, fiximos a parte final deste proceso, a extracción do mel dos cadros. Imos ver un vídeo. De maior quero ser ecologista e teño unha lista de cousas para facer. De maior quero ser ecologista e teño unha lista de cousas para facer. Limpar as rías que están contaminadas, limpar os ríos que están moito peor, limpar os montes para que non as incendios o medio ambiente estará moito mellor. De maior quero ser ecologista e teño unha lista de cousas para facer. De maior quero ser ecologista e teño unha lista de cousas para facer. Maior quero ser ecologista e teño unha lista de cousas para facer. Maior quero ser ecologista e teño unha lista de hai moitas cousas que podemos facer. Afogar a auga, gas e electricidade, pois non queremos máis contaminación. Maior quero ser ecologista e teño unha lista de cousas para facer. De maior quero ser ecologista. Tamén na escola fixemos como se saca a cera das abellas. A cera das abellas obtense fundindo as tapas de ceras ou os paneis vellos usando parer. Tamén na escola fixemos este proceso. Metimos a cera das abellas e obtivemos esta napa de cera. Mirad o vídeo. Agora vou falar de como se extrae a xalea real. A extracción de xalea real é un proceso meticuloso que require enganar a colmea para que produzca un exceso destas sustancias, que normalmente só xeran pequenas cantidades para alimentar as larvas e a raíña. Outro produto moi valorado é o veneno das abellas. Este é moi útil para facer medicamentos, pero como se fai para quitar o veneno das abellas? Para obter o veneno se matar as abellas, utilízanse métodos de electricidade. Vou falar de como recoller o pole das abellas. O pole das abellas recollese cun dispositivo chamado trampa de pole ou cazapole que se instala na entrada da colmea. Este proceso require un traballo diario. Este produto require un traballo diario. Pois o pole ten que ser fresco e recén collido para poder... Por último, imos falar da colección de própole das abellas. Principalmente faise aproveitar a súa tendencia natural a selar fendas e cubrir obxetos servidos dentro da colmea. Ponse unha reixa na colmea e elas se encargan de cubrila co propio. Agora, damos paso a Kiko
Cousas moi importantes sobre o cuidado das abellas. Trampas. Unha das ameazas actuais das abellas son as avespas velutinas. Para protexer as abellas das velutinas, os nenos de quinto fixemos trampas que colocamos polo patio da nosa escola. Puxemos as trampas o día 5 de marzo. O 23 de marzo fixemos o primeiro reconto e caeron 53 velutinas. E no segundo reconto, o 7 de abril, caeron 51 velutinas. Enfermidades. As abellas poden ter varias enfermidades. A máis crítica é a varroa, un ácaro externo que ataca as abellas alimentándose da súa hemolinfa, que é un tipo de sangre dos invertebrados, e dos seus corpos adiposos, que é un tipo de tecido. A tarefa do villeiro será a de manexar a colmea e as necesidades da colonia. División da colmea. Coa chegada da primavera, as colonias tenden a ensamear. É dicir, ao aumentar a poboación de abellas nun territorio, poden crear unha raíña nova e tamén poden que haya un novo ensame. Para evitarlo, temos que facer a división da colmea. A división faise de este modo. Consiste en separar unha colmea en dous núcleos ou máis. E isto tamén axuda a combatir enfermidades como a de a varroa. No caso contrario, cando vemos dúas colonias débiles, o que se fai é fusionar. A fusión realízase colocando unha folla adicional entre as dúas colonias, a que se lle farán varios buratos para acostumarse ao aroma da outra colonia. Iso así, non. Ao pasar uns días, a colonia funcionará como unha soa colonia. Iso sí, é importante localizar as dúas raíñas e deixar só a que se atope en mellores condicións. E por último, temos aquí o vermello. Eles traen moitas curiosidades sobre as abellas. Ficade atentos. Sabíades que as abellas non poden ver a cor vermella? Poden ver a maioría de cores, pero ven o vermello como se fose negro. Por iso, os apicultores non van vestidos de vermello. Sabíades que as abellas poden recoñecer rostros humanos? Aínda que o seu cerebro ten o tamaño dunha semente de sésamo, un estudo demostrou que as abellas poden aprender a distinguir rostros humanos individuais. Sabíades que as abellas baten as ás a unha velocidade increíble, entre 200 e 200 veces por segundo. Tamén poden voar a uns 25 km por hora. É increíble. Sabíades que as abellas teñen un sistema increíble de dous estómagos? Un estómago serve para alimentarse e outro funciona como unha mochila de carga para transportar o néctar non digerido das flores. Sabíades que os científicos descubriron que as abellas deixan unha pegada de cheiro? Isto axuda a outras abellas a saber se esa flor xa foi visitada e se aínda ten néctar ou se é mellor buscar outra. Sabíades que o mel é o único alimento que nos estraga? Atopáronse frascos de mel en tumbas de hai miles de anos de antigüedade, e mesmo que estalece segue sendo comestible. A importancia das abellas. As abellas son de vital importancia para o mundo. Son as principais responsables da polinización. O proceso polo que as flores reproducense e espallan as súas especies. Gracias a esta contribución, mantense equilibrio en moitos ecosistemas, favorecendo a preservación dos seres vivos correspondentes. Ben, compañeiros, cantas cousas abedeadas sabiño. Agardamos que nos gustase esta exposición